Entonces, comenzamos a sesión da tarde, que é a mesa de acuicultura. Comentar tamén que mañán seguimos as sesións de traballo que comenzan ás 10 menos cuarto e pola tarde habrá 37 ciclo Cultivando o Mar, que o celebramos a bordo do barco Cormorán Jet e que será ás 8 da tarde. Un tema interesante como a alimentación das xentes das Rías Baixas fai 2500 anos. Tamén se vai a falar do sector do mexillón, en concreto de Amegrove, a cooperativa do Grove, e se vai a falar de a presentación de un libro. É un tema, van a ser temas sumamente interesantes. Para hoxe, agora á tarde, contamos con Jesús Castiñeira Martínez, directivo de Omega, estuvo en investigacións mariñas embarcado no Cornís de Saavedra no ano 95, participou como experto tecnolóxico no proxecto de elaboración das cualificacións profesionais no sector da acuicultura para a Consellería de Asuntos Sociais, Emprego e Relacións Laborais no ano 2003. Aí compartimos, non, Suso? Compartimos esa participación. Enrolou no barco José Manuel para Coumar, enrolado no barco desde no ano 2003, cultivou en Lonlines mexillón en Huelva, en Isla Cristina, e na actualidade sigue sendo produtor do mexillón. Vainos a falar da visión dun produtor, das ameazas e estrategias do control da produción hasta este ano 2025. Adiante. Gracias. Boas tardes a todos e a todos os presentes. Quero agradecer ás persoas do foro por invitarme e ter a oportunidade de poder explicar todo isto. Quero pedirvos paciencia porque a segunda vez que fago isto en público e, bueno, a ver como sale. Quero dicir o que vou a expoñer é unha opinión ou visión persoal do que penso que son as ameazas do sector. Como debería ser, levamos máis de 75 anos de cultivo nas rías e a evolución en moitos dos campos é increíble. É un exemplo de economía circular e sostible. Pero para mí este sector que representa na acuicultura de Galicia, de España, uns números moi importantes, creo que está huérfano de un centro de investigación propia. Clúster, instituto. O noso sector, cando detectamos unha amenaza, xa a temos encima. E agora vou vos explicar un pouco como funcionamos en estes casos. Cando un produtor vai a levantar mexilón, sea desdoble ou para a venta, no volumen que ten no cesto xa ten ubicado que xa hai un problema, porque está acostumbrado a que as cordas dean un volumen determinado. Vale? Despois, cando se traballa ese mexilón, mírase que hai desprendimientos, aí fan un acompañante, temos mortandad, que o mexilón tiña que haber desarrollado máis. Ao final, o que nos vai decir que realmente hai un problema é o rendimiento que temos por corda dese mexilón traballado, sabes? Si por corda nos dá 1,5 ou 2, pois é unha cousa positiva. Si nos dá menos, xa é preocupante. Si en rendimiento en sacos, pois ten que darnos un número determinado de rendimiento de sacos, porque senón hai un problema, sabedes? Que pasa? Que depois poñémonos a falar cos compañeiros, porque o que queremos averiguar é se realmente hai un fallo noso a hora de traballar ou se temos un problema en común. Se é un problema en común, aliviámonos e dicimos, pois, bueno, é un problema en xeral e, bueno, hai que buscar teorías. E daí dedicámonos a buscar teorías que puderon ser as culpables de que nos pasara o que nos pasara. Pero, bueno, as amenazas en xeral que solemos encontrar, ou por menos seguramente hai máis, pero eu vos a enumerar unhas poucas, non? As nosas rías son áreas xeográficas que levan facéndose modificacións tanto urbanas como industriales
durante moitos anos. O progreso pois, é o que ten, non? Evidentemente, as nosas rías non teñen a mesma calidad ahora que na década dos 80. Menos población, menos industria, un montón de cousas. Recheos, en paseos, pois eso pois, é un problema. O saneamento urbano, industrial e agrícola non está funcionando como debía de ser. Non creo que fai falta que explique máis sobre este tema, non? As mareas vermellas, cada vez que nos cerran, empezan por unha zona e acaba por outra e o sector pois non sabe cando vai a terminar. E todo eso pois, é un perjuicio para as empresas. A falta de afloramentos ou que hai menos cada ano. Aquí tamén se pode meter a reflexión que o cambio climático cada vez é máis obvio. Por exemplo, os residuos do laboreo, pero eu aquí non vos lo quero expoñer como un problema, senón que a nosa concha de Misilón, que está composta ou ten un dos compostos de carbonato cácico, e as rías, por o que se dice, teñen deficiencia de pH, pois había que utilizalo, pero non somos capaces de poder aplicar esa solución porque a administración e a normativa non o permiten. Outro dos problemas que hai que estar a controlar é o maior control aos produtos que veñen de fora, de outras rexións e países, que se introducen nas nosas aguas, para que non traigan problemas. O control das inquino dos barcos, os depredadores e os competidores. Bueno, vamos a pasar a casos prácticos que, bueno, que foron pasando. Ahora vou vos a poñer un vídeo que é do 2013 e, bueno, está grabado daquela maneira, pero bueno, é sobre o misilón Pilmeo que, pois, en aquel momento, pois, alarmounos a todos, non? El tránsito de barcos está detrás de la destrucción de nuestra biodiversidad. El mejillón enano neozelandés amenaza el mejillón autóctono y a toda la cadena alimentaria de las rías gallegas. Una modificación del hábitat que podría afectar también a la almeja y al berberecho. 20.000 trabajadores están preocupados de esta invasión que ya ha tomado la ría de Vigo. Pequeñito, pero matón. Ese es el problema del mejillón enano neozelandés. Ha invadido alguna de las rías gallegas y pone en serio peligro al mejillón de aquí y a las miles de familias que viven de su cultivo. Incluso puede traer un parásito, un protozoo, es decir, hay un polizón que viene con el polizón y deteriorar gravemente pues, toda la base del sistema productivo de las rías. Los científicos creen que llegó a Galicia cuando se importó ostra japonesa. Introducciones que se hacen pues, con un fin económico, que no cumplen las garantías sanitarias adecuadas. Si aparece una nueva especie, pues no tendríamos viña propia porque estaría ocupada por esta nueva especie invasora. Pero los controles brillan por su ausencia y en 2013 la Xunta no destinará ni un euro a erradicar especies invasoras. El tráfico marítimo tiene muy pocos controles de especies invasoras. El mejillón neozelandés enano no es la única especie invasora que ha llegado a Galicia en los últimos años. Algas, moluscos e incluso peces tropicales están ya presentes en las rías gallegas y conviven con las formas de vida autóctonas. Sin el control necesario, la especie exótica podría no solo malograr la calidad del producto, sino extinguirlo y con ello los puestos de trabajo. Los operarios... Vale. Outro dos casos que nos pasou foi problemas coa estrela de mar. Aquí temos dúas fechas que son o 2019 e o 2021. No 2019 foi a primeira aparición, digamos, significativa que tuvemos da estrela. E no 2021 foi cando foi un desove masivo de estrela de mar. Eu teño as bateas na ría de Pontevedra. Nos dependemos moito do colector. É unha zona que se dá ben e realmente, pois, é unha maravilla cando as condicións son normales, non? Cando ocurren anos como estos, pois é problemático. Este ano 2025 a temporada do colector na miña zona vai ser moi cativa. Pero moi cativa, Estamos falando que ao mellor non chega ni ao 40% do que suele dar. Pero bueno, vamos a explicar estes casos de estrela de mar. No ano 2021, cando foi o ano importante, encontrámonos, pois, mirades as fotos,
con centos, miles de estrellas de mar nos colectores. Sabedes un pouco como son os colectores, son cordas enrolladas, amarradas, e aí pegase a semilla do mexilón. E, en este caso, pegouse a semilla da estrela e son as auténticas puñeteras porque devoran. É dicir, en semana tiñan todo o mexilón, toda a cría, comida. Nos, pois, ao principio, probamos con pinzas quirúrgicas, pero claro, con tanta cantidad era lentísimo. Depois probamos a deixarlas comer as gaviotas, pero esas non eran selectivas, destrozaban aún máis o colector, era un desastre. Depois apareceunos unha idea, que foi tamén bastante boa, de deixar os colectores na cubierta dos barcos para que a parte que quedara ao aire se secara a estrela de mar e morría. Porque o que nos explicaron é que a estrela de mar, se está con humedad, manténse viva, pero se queda en secano, pois que morría. E iso foi bastante efectivo. Tiñamos que deixalos dun lado, depois darlle a volta, era un traballo, pois importante, pero non nos quedou outra. Como tuvemos este problema, pois decidimos intentar ver que pasaba debaixo das bateas e falamos con a empresa de drons para que mirara o fondo das nosas bateas a ver como estaban, porque tiña que vir de algún lado todo isto. Pois queríamos buscar explicacións, non? O que encontramos foi que das bateas que mostramos, o 50% nos fondos tiñan estrelas como as que vades a ver ahora nos vídeos. Estes vídeos foron tomados en máis ou menos sobre xuño dese ano e pois, encontramos presencia en sitios bastante importantes, non? E despois fixemos outra catación, pois creo que foron 3 meses máis tarde, sobre setembro, outubro. Non encontramos ningunha. Nos mismos sitios, A explicación, pois poño que viron a comer e cando se acabou a comida marcharon. Pero, bueno, é unha explicación un pouco... Todos os puntos blancos eran estrelas máis pequenas. Pois nada, pasamos ao ano 2023. Este é un erro que tuve a montar a presentación e tedes que pedir desculpas, non? No ano 2023 sabedes que foi un ano bastante precario para o sector do mar, porque, bueno, deronse todas combinacións para que fora un desastre. Agua dulce, temperaturas altas, falta de fitoplancton na ría, foi un auténtico desastre para os cultivos. Facendo un pouco, recopilando material para este foro, tiña datos de que no 2013 fora un ano algo parecido. Nos en concreto, en outra zona, nos en concreto, en ese ano tamén tuvemos os 12 metros de corda cheos de semilla. Cheos de semilla e a nivel de datos do cultivo do mexilón fora un ano moi precario tamén, moi cativo. Fora un ano moi malo para todos os membros do sector. No noso caso, vamos a ver, unha mesma batea, explícovos isto porque é interesante. Unha mesma batea tiña mexilón desdoblado, por exemplo, hasta o 8 de noviembre. E de mexilón desdoblado a partir do 9 de noviembre, dai hasta mediados de enero.
todo o misilón que desdoblei do 8 de noviembre hasta mediados de enero, todo plagóuseme de semilla de misilón de arriba a baixo. En cambio, o que tiña desdoblado do 7 de noviembre hacia atrás estaba limpio. Limpio. E outro, pois sacábamos, porque ese misilón, cando vimos como estaba, en maio volvímolo a levantar para desdoblalo outra vez, limpialo e o que suele se facer para intentar recuperar os recursos. Pero foi un error. Foi un error porque ese misilón estaba en unhas condicións tan débiles, sin falta de alimento, extenuado, supoño, por as reproduccións continuas, que volvímolo a meter no mar, volveuse a encher de semilla, desprendíase, en diciembre volvimos a levantar ese misilón, foi un desastre. 3 sacos por corda, un traballo descomunal porque viñan as cordas cheas de todo, bueno, un desastre. Foi un error realmente haber traballado ese misilón, non teñamos que haber traballado, pero bueno. Outros compañeiros, por exemplo, xa non chegaron a traballalo, que este caso destas bateas de Muros. En Muros, este ano 2023, as cordas viñan así. Estaban cheas de semilla, co volumen que colle, chega un momento en que non son capaces de agantarse nas cordas, e, polo tanto, despréndese. Nos, cando desdoblamos este misilón, ao día chegamos a coller entre 1.000 e 1.500 kilos de semilla. Que é unha barbaridade. Estas son as cordas que vos falaba do ano 2013, que viñan todas, pero aos 12 metros cheo de semilla. Estas, por exemplo, xa son do 2023. Fijaros, toda a semilla. Unha barbaridade, Bueno, este é meu pai, que é por o que estamos aquí. Bueno, pasamos ao 2024, porque as desgracias parece que no mundo do mar a veces non dan parado. Estes dos vídeos que vos vou enseñar pertenecen a bateas da Ría da Arosa, que durante o 2024 houve unha zona bastante importante, sobre todo no canal do Ulla, e afectou a un montón de polígonos e bateas onde as cordas de misilón traían pois un pouco nos primeiros metros e outro pois ao final, e no medio pois fan un acompañante do que quixeras. Increíble o que pasou.
Bueno, a xente preguntábase a que é debido, por qué en esa altitud de corda, que, bueno, por desgracia, estamos sin respostas. E, por exemplo, este ano, 2025, sale unha prensa que supoño que todos pudestes ver, o verme invasor que se encontrou na ría de Ribadeo, que, bueno, que pode ser un alimento que, bueno, que se alimenta de mexilóns e de ostras, non? Son amenazas que temos aí, pero, bueno. A partir do ano 2023, que foi tan malo, por os moluscos, provocou un tsunami de investigación e parecía que cada batía iba a ser un centro de investigación de recollida de datos. Era unha locura. Pero a realidade é que moitos desos proxectos, supoño que 70%, esos proxectos ficarán no 2026, porque se temos a sorte de que non volva a pasar nada, pois os produtores vámonos a volver a olvidar, estar tranquilos, e a Xunta pois vai estar máis tranquila porque non ten que poñer cartos. E vaise olvidar todo isto que comezou no 2023. Todas estas investigacións van a desaparecer e por eso creo que é necesario, insisto, en que o sector poida ter algún día un centro de investigación onde estea investigando cousas ao día e alerta de todas as cousas que nos pasan. Pero bueno, a todo isto, pois quero felicitar a nosos centros de investigación, a pesar de que eu pido un centro de investigación para nós, o que sí teño que deixar claro que temos uns centros de investigación espectaculares. Non hai nada que reprochar. A partir deste 2023, pues, de repente, denos un montón de proxectos. O proxecto Redeira, que é interesante porque nos permite aos produtores escribirlle ao Consello Regulador e dicirlle, oye, teño esta incidencia na batea. Que é? E nos dan unha contestación. Que pasa? Que, bueno, aún temos que intentar que a xente que a xente transmita todas estas cousas, non? O Capacitamés, que mañá van a estar aquí a xente comentando cousas, aí pois hai cousas moi interesantes como recontos larvarios, que xa se facía fai anos e como non hubo interés por parte do sector e por parte da Xunta, como decía antes, desapareceu do mapa. Unha tristeza. Ora, pois, espero que o manteñan porque eu considero que é importante. Sabes, cando hai celas de mexilón desobado no mar e podes botar as cordas colectoras, é unha arma que se pode axudar a mellorar no traballo. Botaron fai pouco a batea Centinela. Bueno, teñen unha serie de cousas bastante interesantes e xa eles mañán pois poderán explicar. Hai outro que intenta desenvolver un sistema de depredadores de mexilón, por exemplo. Outros que estudian o estrés do mexilón por os efectos do calor, e así podía estar enumerando, creo que 20 e tantos máis. Por lo tanto, a ver, ojalá que acaben todos e que sigan, e que haya continuación de todo isto, non? A miña conclusión é que necesitamos que o mundo científico, o sector produtor vayan da man, porque as ameazas e cambios que están a producir fainos necesario. Espero que todas estas investigacións non teñan unha duración cativa e terminen por ser proxectos permanentes, mentras non nazca o noso centro de investigación. Volvo a repetir. Necesitamos que os produtores se mostren máis cercanos á investigación, debido a que as nosas rías están a mudar continuamente e as ameazas están á volta. Necesitamos prepararnos para o futuro. Espero que os fora de interés todo isto e moitas gracias por escoitarme.